Daniel, gracias por recibirnos, polas mensaxes. Hoxe a mañán falaba da xente que é a que elabora o contenido. Eu non son un home que tea tantas facultades, son veciños. E Daniel, veciño de Rubillón, moitas gracias. Outro día me mandaba que eu non coñecía unha película determinada de Chano Piñeiro, na que se veía, contame, que se veía aquí? Bueno, el sempre os seus, a maioría da xente de extras eran a xente maior. Nesa película do Pueblo Este rodou na máis sitios, pero o corazón dele era aquí. E que película era? Era Os páxaros morren no aire. Recoméndolle a todo o mundo que a vexa, que eu non había visto, gracias a Daniel, a vin, está en internet, e podes facer unha reflexión de que o mundo cambia moi lento, porque da actualidade naquel momento aínda sigue sendo problemas da actualidade a día de hoxe. Pasaron 100 anos, E aquí, pois, como ves, era unha casa de aldea, e aquí en Rubillón conocíanse como Rubillón a terra das crozas. Era as crozas, porque non sepa, porque algún o mellor encontrase ubicada, é unha capa de xungo. De xungo, non de palla, que eu tamén pensei que era palla. É xungo, e pasa unha cousa, por exemplo, miña abuela facía carapuchos grandes. Elas, porque había que facer as correas de xungo, por eso era que usaban a pedra, cortaban o xungo. Esta pedra sae na película, sí, cunha muller batendo no xungo. Claro, porque puñan o xungo e mazábano para que fora flexible. Claro. Mazábano, e despois deixábano secar, e a partir de aí facían as cordas de xungo, que era unha artesanía tal, e todo era, xa non usaban outra cousa máis co xungo. Do xungo facían as correas, facían os ojales, e facían un carapucho, que podía ser grande, que era o máis práctico de coller, como botarte un chisme por encima, ou facían as crozas. A croza de xungo era unha artesanía impresionante. Facían a croza, facían con chaleco, o sea, facían a croza por adentro, é un chaleco adosado, ese chaleco abrochábano, e despois facían un carapucho pequeno que te cubría baixando dos ombros, e unhas polainas de xungo. Esa era a artesanía, e aquí moita xente. Eu fai uns anos na festa da Reconquista en Vigo, fun sacar unhas fotos e tal, e había unha rapaza no medio da Plaza da Constitución que tiña crozas, estaba traballando xungo, e chegou unha parexa, un señor, estuveron falando con ela, e eu quedei vendo, dixen, hostia, e dixome, oye, gustanche ou conócelas? Eu non vou conocer, se son dun pueblo que se chama Rubillón, a terra das... dixen eu, son dun pueblo que se dicían a terra das crozas, e dixome ela, pois eu son de Ordes ou por alá, pero fun a Xunta e mandaron a Rubillón. Senhor, exactamente, falamos do mismo. O Rubillón era, por decirlo de maneira, donde o que confeccionaba esas crozas... No, confeccionaban a máis sitios, pero o corazón era Rubillón. Sí, mandaron a da Xunta, e veo aquí cunha señora que era un pozo de ciencia, Cecilia, en paz descanse, mandaron con ela e coa muller de Chano, con Mariluz Montes. Estuve ali 2 ou 3 días, non sei que me dixo, mira, home, pois dame gusto que eu son dese pueblo, e ese pueblo... Pois eu entereime hoxe que Rubillón era coñecido, bueno, aparte da eira, da arquitectura, é un pueblo importante aquí da zona, non? Pero entereime hoxe, gracias a ti, desa especie das crozas ou desa indumentaria que se usaba para protegerse do frío e do calor. E entereime tamén que se facía de xunco, eu pensei que era palla. Hai xente que di, non, eran de palla, non, o sea, as crozas son de xungo. Despois, como o xungo non duraba sempre, porque agora, por exemplo, andan os jabalís por abaixo onde había, que tiña que ser... Onde o río? No, aquí onde hai un rixeiro aí, e ten que ser nas brañeiras, e agora non hai nada de xungo, está todo